arriba, como sempre, trae cinema. Romero, para ti, vente para acá, por favor. Raúl, benvido. Digo, César, benvido. Boa noite. Tamén teria que chamar a Raúl, que nos estará vendo, lóxicamente. Como estás, César? Moi Que ben, tal? moi ben, moi ben. Canto Xa me alegro. é normal que te confundas, porque ao final é raro vernos separados. Sempre César, Raúl, Permíteme César. beber un Sí, por momento, favor, porque- bebe mentre eu lle conto ao mundo, bueno, pois que Raúl, a outra parte de Romero pa ti, pois o que nos anticipaba hai uns meses, recordades, pois se cumpliu, e quedou un pouco por trás, porque xa isto é unha empresa tan potente que necesita un organizador, un productor, un responsable de infraestructuras, de escenarios, e iso asumino o teu irmão, non? Claro, ahora, bueno, ese é eso, non? Cada vez somos máis agresivos, xa o vedes. E claro, neste caso, pois Raúl pasa a formar sola exclusivamente parte desa parte técnica, non? De camións, escenarios, montaxes, e nada, mandamoslle un bico grande desde aquí. Un bico a noso querido Raúl. Oye, eso significa tamén que hai unha reestructuración da orquestra, porque si é verdade que nesta tempada, ainda que sea unha tempada rara, Sí, un pouco rara, sí. un pouco rara, si hai cambios de caras, tanto en voces como en instrumentos, non? Sí, neste caso, o que ten esa responsabilidade, non? De sustituir a Raúl e Ángel Jasegao. Un forte aplauso para él, por favor. Benvido, Ángel. Tamén se incorpora a delantera Nayara Moore. Hola, que tal? Como estás, Nariara? Na trompeta temos a Noelio Rey. Hola, que tal? E un día, xa dicimos un día especial, temos dous artistas que veñen especialmente hoxe a axudarnos a vivir esta experiencia de hoxe, que son postizos, entre comillas, non son de cinema, pero creo que sí cinemistas, que son Bujía, que anda por ali. Hola. José Portela tamén. Pues moitísimas gracias por incorporarse, porque, repito, complicadísimo, e ti sábelo, reunir unha formación e ás veces vos estades botando unha man uns aos outros, non? Unha man como facedes sempre na Televisión de Galicia, especialmente no Bamboleo. Gracias por invitarnos e amosarlle aos cinemistas das casas cinema, aínda que sexa un cachiño. Gracias. Claro que sí. Además que estades aí, é moi importante, ti que manexas moito as redes sociais, que estáis permanentemente en contacto cos cinemistas a través de Twitter, de Instagram, de Facebook, me imagino que non o teño, pero me imagino que sí, e ofrecendo sempre cousas. O caso é non parar. Sí. O que fixemos neste confinamento agora foi un montón de contido e de videoclips. E cada un dende a súa casa, porque eso foi o difícil e o divertido tamén. Porque era, a ver, mándame aquí, ui, isto está mal, ahora mándame outro e tal. E, bueno, foi difícil, pero o importante é que estamos avanzando todos. Eso é o máis importante. Ata son quen de inflar un dinosaurio, a cuestión está en que non se desinfle. Temos voces novas, pero isto creo que é unha veterana xa da formación, Ana, me parece, que lle pasou... A ver, como é a historia do dinosaurio que non é o dinoseto de Vigo, é outra historia. A ver, nós temos un concurso sempre na festa, que dividimos a festa en dous grupos, en dous equipos, non? E como vos equipos teñen mascotas. Nós temos dúas mascotas inflables. Un é un tiburón, que é Baby Shark, e outro é Don Dino. Dentro de Don Dino había un rapaz que ahora ascendeu na empresa esta de técnico de iluminación, entonces non podía facer eso. E díxome, Ana, fago eu, non te preocupes, entro eu ali. Entón chega o momento no que estamos aí, todos metidos no allo, con todo o mundo mans arriba, mans abaixo, competindo entre todos. Ata que de repente acércase Ana a min e me di, auxilio, que pasa? Me desinflo, e tal, tipo, baixenlle o disfraz por riba e marcha a correr. Fuchestino, Ana. Menudos apuros, pero é moi bonito eso. Me desinflo. E saír escopeteada do escenario. Cousas do directo, cousas bonitas, non? Como di a canción, cousas do directo, cousas do querer, porque ao final son todos un amor. Mira, teño unha cousa aquí. Sempre tes unha cousa e alégrame cada vez que... Sempre temos, é unha tradición, a mí as tradicións gústame, e creo que teño aquí nun sobre, además está desinfectado todo, a ver que che parece, a ver que che parece. Non é un contrato para vir a cinema, pero sabes que podes vir cando queiras. Estarei encantado. Moitísimas gracias a máscara de cinema
que vou estrear agora mesmo. Aí está. Aí está. Aí. Gracias. Moitísimas gracias por Eina, porque ainda este verán puxen algunha noite que refrescaba unha das sudadeiras de algunha vez que viñestes aquí, que alguén me dixo, por certo, que hoxe me trouxestes unha camiseta, pero bueno, Sí, quedou... aquí temos posto tanto Ángel como a mí. Pero esa verdadeira, non como as do bandido de Damián, que me debe, xa son 23 camisetas de bamboleo. Non as vin aínda. En fin, xa falaremos despois. Sendo cinemista como é, non entendo por que fai eso, É realmente. tremendo. En fin, logo seguimos. Gracias de corazón. Vale, César. Aquí está, cinema, e agora ou nunca.